Ola, son Xota Rodríguez e coordenei este libro para a Través Editora. Tourist, Go Home. Esta clásica palabra de orden dos movimentos contra a turistificación decidimos colocala na capa a modo de título, mas so forma interrogativa. Non pretendemos, por tanto, devolver respostas, mas, sobre todo, suscitar unha serie de preguntas, aínda que o libro teña tamén o seu conteúdo propositivo. Suscitar as preguntas que entendemos que deben ser feitas de forma colectiva. Quer dizer, na Galiza prodúcese todos os anos un inmenso coñecemento, unhas imensas opinións e unhas imensas reflexións á volta do turismo, mas é raro que cheguen a suscitar o debate social que o asunto merece. No seu texto deste libro, Anxo Rabuñal di que todo comezou sempre con unha viaxe. Por tanto, a actividade da visita, a actividade turística, non é má en si mesma. Nós entendemos que devolver as turistas para casa non é a solución. A solución pasa por unha reflexión seria e unha proposta completa sobre o que nós queremos para o turismo. Que modelo turístico queremos? Eis a cuestión central. Por iso, colocamos neste libro persoas que teñen enfrentado, que teñen pensado, que teñen reflectido sobre o turismo e que teñen traballado con el de distintos puntos de vista. Sen entrar en detalles a este respecto, porque prefiro que cada unha delas o explique, desexo que este libro chegue ás túas mãos, que o leas, que penses e que participes na medida do posible dese necesario debate social.